Bueno, antes de comenzar, vedes que temos os micros novos. Fácil, pulsades o botón, se prenderá en rojo e xa está, non querades falar eso e despois tedes que volver a pulsar para apagar, vale? Boas tardes. Hola, hola. Probando. Iba a decir cuatro frases, pero... Ahora estamos todos. ¿Qué? Ahora estamos todos. Sí. Está aquí desesperando. Ahora estamos todos. Señores, se les informa que el Deportivo es de primera división. Eso sí que me gustó. Esta era la micro, ¿verdad? Comezamos entón esta sesión plenaria ordinaria deste xoves 28 de maio de 2026. Primeiro punto da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 26 de marzo de 2026. Alguna alegación? Punto segundo da orde do día, aprobación da acta da sesión anterior realizada o 30 de abril de 2026. Alguna alegación? Punto terceiro da orde do día, aprobación da relación de bens e dereitos afectados polas obras de mellora do viario Mestramundi de Abaixo e outro incluídas no Post Plus 2024. Bueno, como ven, trátase dunha finca. O titular sería Carmen Rei Angueira, herdeiros de Gerardo Rodríguez Pereiro, unha superficie total da finca de 1.627 metros cuadrados, do cal estaría afectada 152 metros cuadrados, unha clasificación urbanística de solo urbano, unha situación básica do solo urbanizado, o destino actual é xardín, outros beneficios afectados 98 metros cuadrados de soleira de formigón, e as partidas indemnizatorias serían o solo de pleno dominio 3.344 euros, outros bens afectados 2.842 euros e un 5% de premio de afección de 309,30 euros, un total de 6.495,30 para esta mellora nese viario que é realmente unha praza que se creou para que poidan cruzarse os coches con máis facilidade. Non sei se queren compartir alguma cuestión. Boas tardes. Nada, un procedimento máis dentro dun expediente de obra necesario, pois, neste caso, para estar un día abaixo, e o Partido Popular vai apoiar para que continue o procedimento. Ben, pois entón procedemos entón á votación. Votos a favor? Unanimidade, non? Queda aprobado por unanimidade. Punto cuarto da orde do día, moción presentada polo PSG-PSOE sobre o ERE anunciado pola dirección de Nestlé España. Antes de entrar na proposta, temos dúas emendas presentadas, unha polo BNG e outra
polo Partido Popular que afecta tanto o texto da moción como a proposta de emenda do BNG. Entón, vai ser difícil facelo así solamente ca votación. Eu creo que, bueno, as emendas é algo que teríamos que ter tratado nas comisións correspondentes, pero en tanto que as propuxeron para o pleno, eu que lles propoño é que pagamos un receso e que consensuemos o texto, porque senón vai ser complicado estar vendo agora mesmo que partes podemos aceptar cada un, etc. aquí sobre estas mocións, vale? Non sei o BNG ou o Partido Popular, que opinan? Adiante. Vamos a ver, dentro da exposición que nos traíamos, depois de haber visto as emendas que presentou o Bloque Nacionalista Galego, considero que se actuou, non sei se de mala fe ou non, porque eu creo que estando como estábamos todas as partes de acordo por fondo desta moción, que estábamos todos apoiando, e subimos todos os grupos apoiando a manifestación, eu me gustaría que en este caso pois hubiera sido unha moción consensuada, unha declaración de intencións por parte dos membros de todo. Usted puxo aquí unha moción do Partido Socialista, eu creo que en ese caso é o mellor, ou debatila, lo que diría a concelleira do BNG, ou retirala e traela novamente outro día consensuada para non agora estar aquí. É unha opinión, creo que o mellor, ver o que di por agora presentes unha amenda, outra, eu creo que nos haría un pouco máis de representación con respecto aos traballadores e ao comité, de que se retirara e se fixera unha sin ninguna cor política, sino a nivel institucional, consensuando os distintos puntos, e creo que agora, bueno, retirarnos para emendar as emendas, eu creo que, pero é unha opinión, o BNG tamén debía opinar, pero non é dicir que a retire, simplemente se retira para traela de maneira institucional, e vostede como alcalde, portavoz dos representantes do povo de Padrón, pois eu creo que non debía de politizarse. Se fora outro tema, ou se fora en outro momento, non tería ningún problema en ou ben retirala, ou ben consensuar, ou ben o que fora, pero estamos a 28 de maio, é tarde para retirar e traela para outro pleno, porque cando veñamos o ERE sin presión xa non hai nada que facer, entón é un pouco sin sentido. Eu, polas indicacións da secretaria, entendo que, bueno, que as emendas se poden aprobar ou debatir aquí, se salen, e se non, pois votamos a moción tal cual está polo PSOE, máis que nada, non porque haxa ningún tipo de impedimento para que fora consensuado e demais, pero que chega tarde, quer dizer, o seguinte pleno en xullo. O ERE xa estaría consolidado en todo caso, entón eu creo que o mellor é, pois agora, tal e como está, efectivamente é unha comisión, xa adiantei que tiña emendas, pero que estaban sin rematar, porque efectivamente é un tema que eu quería e que o BNG no seu conxunto queríamos traer contrastada con todas as informacións que hai para asustalo o máximo posible, pero, vamos, a opción que digo eu era que decía a secretaria votar primeiro as enmendas e se salen, e se non, pois votamos a moción do PSOE. Máis que nada pola ausencia do debate en sí. Vale, a ver, por partes. O que decía o señor Rodríguez Conde, mala fe non houve ninguna, simplemente o grupo municipal do PSDG, na súa liberdade, decidiu traer esta moción. Podía tela traído calquer outro partido. E o fixo en tempo e forma, quero dicir, vostedes viñeron á comisión correspondente e non presentaron alegacións, entón non pode decir que agora hai mala fe porque a traemos a pleno así. Xa pasou, Vostede dixo que podía vislumbrarse aí unha mala fe.
Empezou así a súa intervención. O que dicía era... Vale, en todo caso, que non debe ser partidista, senón Parece hacer algo completamente, xa que todos estábamos de acordo, pois, Vale. A un acordo institucional que todos os grupos políticos de Padrón defenden que non haya un ERE, que defenden, apoian os traballadores, era en ese claro, sentido. sí, me parece ben, e como vostede dixo, todos os grupos deste pleno estábamos ali presentes na manifestación. Creo que non hai dúbida do que pensamos a ese respecto. O que pasa é que vostedes sempre fan o mesmo e veñen á comisión, non din nada, pasa todo para o pleno e despois traen ao pleno as modificacións que consideran e que non é a forma de traballar, porque senón perde sentido que existan as comisións. Entón, fagan un favor, cando hai unha proposta, sea a súa, sea a nosa, de quen sea, o momento de negociala e de consensuala, de presentar emendas máis aceitado, son as comisións correspondentes. Non hai problema. Entón, votamos como é preceptivo. Se votan primeiro as emendas, votaremos primeiro a do BNG, que se presentou onte, despois a do Partido Popular, que se presentou hoxe. Problema, que se non se aproba a do BNG, ao menos unha parte da do Partido Popular non podería executarse porque é unha emenda á emenda do BNG. Bueno, entón, non sei se quere expoñer a súa... Pois adiante, ten a palabra. Esta é a proposta de emenda do BNG á moción do Grupo do Partido Socialista sobre o ERE da empresa. Propónse modificar os parágrafos correspondentes da exposición de motivos para asustarlas á realidade cos datos e a situación laboral actual da planta. O punto 1, corrección de datos técnicos, sustituir as cifras estimadas polas reais do cadro de persoal e produción. A planta conta exactamente con 194 traballadores e traballadoras, ten unha produción anual de 66.000 toneladas e exporta o 70% da mesma. Así mesmo, os beneficios globais da multinacional no exercicio de 2025 acadaron os 2.984 millóns de euros, o que demostra a total inmoralidade e falta de justificación económica deste ERE. O punto 2, engadir que resulta incomprensible alegar causas organizativas nun momento no que a fábrica recorre o persoal de ETTs e persoal fixo discontinuo e cando se acaban de restringir as vacacións de verán ante o inminente pico de produción que arranca en xuño, cunha previsión de 3 ou 4 meses de alta carga de traballo. E punto 3, deixar constancia de que grazas á iniciativa e presión do BNG no Parlamento Galego, o pasado 20 de maio, o Conselleiro de Emprego xa mantivo unha reunión co Comité de Empresa. Por lo tanto, a postura do Concello non debe ser pedir un encontro, senón exixir que a Xunta se mude das boas palabras aos compromisos reais. E a segunda parte, que é as modificacións e adición da proposta de acordo. Propónse modificar os parágrafos correspondentes da exposición de motivos para asustarlos á realidade dos datos e a situación laboral actual da planta. E propónse a modificación dos puntos 1 e 2 da proposta original e o engadido dun novo punto 5. Modificar o punto 1 que quedará redactado como segue. Manifestar o apoio total do Concello de Padrón ás persoas traballadoras da planta de Nestlé en Pontecesures e ás súas familias, asumindo un compromiso firme co mantemento do emprego. O Concello de Padrón amosa o seu respaldo explícito ás concentracións convocadas para os días 27 e 28 de maio, así como a folga indefinida que comenzará o día 1 de xuño como ferramentas legítimas de defensa dos seus dereitos. Modificar o punto 2 que quedará redactado como segue. Instar a Xunta de Galiza a pasar das boas palabras aos feitos e a exercer un papel activo de mediación e presión política ante a dirección de Nestlé España. Rexéitase a excusa competencial de que ao ser un ERE de impacto estatal, a Administración Autonómica carece de marxen de manobra. A Xunta debe implicarse directamente para frear a destrucción de emprego en Galiza. E 3, o engadido dun novo punto 5, coa seguinte redacción. Instar ao Goberno do Estado a modificar con urxencia o marco legal laboral vixente, revertendo os mecanismos herdados da reforma do 2012 que desprotexan a clase traballadora. É preciso devolver á autoridade laboral a capacidade de paralizar de forma efectiva
os expedientes de regulación de emprego, cando estes sexan executados de xeito injustificado por empresas e multinacionais que presentan beneficios millonarios. Moitas grazas, señora Rey. Claro, eu entendo que para as persoas que están presentes é complicado seguir porque non teñen a proposta original, a moción presentada polo Partido Socialista, entón ofrecer estas modificacións a xente que está aquí non se vai enterar nada. Pero bueno, Pero lea a moción, non hai ningún problema. non, eso vende. Pero bueno, é unha modificación moi sustancial, non temos tampouco grandes inconvenientes. Creo que esta cuestión de citar explícitamente o BNG nunha moción que pretende ser de todos os partidos é un pouco en fin, injusto para o resto de forzas que estamos tamén na defensa dos traballadores e das traballadoras a este respecto. Non sei o Partido Popular se ten alguna cuestión que queira realizar. Nada, de feito, unha das nosas emendas vai con respecto a iso que usted acaba de decir, que é que se evite que mencione o BNG, simplemente que deixe que o resto das formacións deixa constancia de que o pasado 20 de maio o Conselleiro de Emprego xa mantivo unha reunión co Comité de Empresa, quer decir, omitindo o de que despois, se se aproban as emendas dela, entendo que teríamos que votar a nosa emenda, entendo así, non? Vale, pois, e depois con respecto aos puntos da propia moción original, sí que vai un pouco por detrás no tempo, sabendo que o primeiro punto sí, claramente que apoyamos, pero depois hai distintos puntos que vostedes están aquí. Espera, este vai en relación á emenda do BNG. Este debate é en relación á emenda do BNG. Sí, eu iba a dicirlle que hai os puntos que vostedes presentan xa están feitos, é dicir, eu supoño que é unha parte que é extemporánea, porque cando nos a presentaron ainda non houbera reunión da Xunta, pero tamén extemporáneo apoiar as concentracións dos días 27 e 28 de maio, porque xa estamos. Bueno, e hoxe, O último, pero o paro forma comeza definida, e sí, por eso dicía que era mellor consensuado, pero eso é, vai quedar un pouco extraño, que si aprobamos todo, realmente, porque hai unha parte que presenta o BNG que é diametralmente oposto ao que vai presentar vostede despois. Pero se ele presenta, se aproban as emendas delas, e depois eu presento unha emenda a ese punto e votamos a favor, quedaría a nosa emenda, non a dela, entendo así, non? Quedaría a súa sobre a dela, claro, e sobre a moción. E sobre a moción, efectivamente. Vale, pero por eso eu sempre dicía, eu creo que debeu de actuar con outro punto de mira. Sí, eu creo que debería prepararse a comisión informativa e traer as emendas á comisión informativa. No, alcalde, non queira escapar de... Non escapo de nada, porque nos presentamos en tempo e forma e vostede presentou esta emenda hoxe a 1:30 da tarde. Porque foi cando nos pasou as emendas a concelleira do BNG e eu, en base ás que presentou, había cosas que estábamos de acordo e outras que non. Por eso emendei. Se vostede, no seu día, hubiera falado cos grupos de oposición, eu creo que non habría ningún problema para estar ahora aquí falando, vostede como alcalde, representante de todos os paloneses, dunha moción conxunta e consensuada entre todos. Bueno, nós presentamos unha moción en defensa dos empregos da NESDE cando ninguna outra forza deste pleno o fixo. Que xa está caduca, porque isto todo xa vai moi por detrás. Sí, pero vostedes non a presentaron. Xa se reuniron co secretario xeral de Emprego, xa se reuniron co conselleiro, xa hai uns procedimentos xa avanzados que deixan caduca estes puntos, que eu creo que en que se basa o Bloque Nacionalista Galego para actualizar eses puntos que elas presentan na súa emenda. Pero bueno, o procedimento que é, temos que votar a emenda do BNG. Votos a favor, votos en contra, non hai, pois queda aprobada. Entón, que presente agora a moción ao Partido Popular, perdón, a emenda ao Partido Popular. As emendas que presenta o Partido Popular á moción do Partido Socialista e as emendas da propia BNG, primeiro vou mencionar sobre as emendas do BNG. No punto 1, na modificación de exposición de motivos do BNG, no punto 3, quedará redactado da seguinte maneira: deixar constancia de que o pasado 20 de maio o Conselleiro de Emprego xa mantivo unha reunión co Comité de Empresa. Por lo tanto, a postura do Concello non debe ser de pedir un encontro, senón exixir que a Xunta continúe cos compromisos reais.
E na modificación do acordo do TAR, no punto 2, instar a Xunta de Galicia a exercer un papel activo de mediación e presión política ante a dirección de Nestlé, España. Rexeitase a excusa competencial de que, ao ser, fíjese o que estou dicindo, É que este é o que vai en contra do que presentaba o BNG. pero que xa... Do que presenta o... Si, vostede falou da excusa competencial. Da igual. O que quero transmitir que a nós a postura local prevalece sobre a autonómica. Carece de marxe de maniobra a Xunta de implicarse directamente para frear a destrucción de emprego en Galicia. E despois, sobre a moción do PSDG, sí que tamén nos chocaba que nos seus 4 puntos vostede en ningún momento instaba ao Goberno de España, que é competente na materia dun ERE estatal, e engadimos un punto 4 na cal, pois en emenda de adición, reclamar a Xunta de Galicia a instar ao Goberno de España, órgano competente na tramitación deste ERE de ámbito estatal, e manter informada a Administración Autonómica e os traballadores e traballadoras, así como manifestar o compromiso institucional na defensa do mantemento de emprego e da actividade industrial da planta de Pontecesures, velando pola diminución do impacto ou eliminación deste ERE. Sí que votamos en falta, dentro dos 4 puntos que vostedes que sí que íbamos a apoiar, é dicir, eran 4 que instaban a Xunta de Galicia, creo que faltaba un que era instar ao Goberno de España, que era o que ten a competencia en ERE a nivel estatal. Pero bueno, agora, se non me mal entendo, agora teria que votarse a emenda do Partido Popular. Exacto. Ahora entendemos que a moción xa ten incluída o que presenta o BNG e isto modificaría o texto refundido desa proposta. Entón, non temos ningún problema en instar a calquer órgano, a calquer institución, por si hai que incluir o Estado tamén. O importante é defender o traballo destas traballadores e traballadores que se van a ver afectados. Entón, o BNG, non sei se queréis facer alguna explicación, pois entón sometemos a emenda do Partido Popular, votos a favor, queda aprobada. Bueno, a secretaria vai ter que facer un exercicio de composición, pero ahora queda a votación da emenda en sí. Da moción en sí. Entón, excuso darlle lectura, porque é que foi xa tan modificada que vai a ser complicado. En todo caso, simplemente engadir que é unha moción, evidentemente, para rexeitar este ERE e apoiar as traballadoras e traballadores de Nestlé. Moitos deles son padroneses e padronesas, e nomeadamente unha das concelleras do Partido Popular, que tamén forma parte da plantilla, e dende logo, ainda que se vai facer este apoio a toda a plantilla, des tamén por respaldar ese respecto todo o apoio do Partido Socialista e do Goberno a vostedes e os compañeros e compañeras. Entón, sometemos a votación. Non sei se queren engadir. Eu quería decir unha cosa. Acaba de decir que presentaron esta moción en defensa, o PSOE, perdón, que presentou esta moción en defensa dos traballadores e que ningún outro partido presentou moción. Co cal me sorprende, porque non fai moito, o Bloque trouxo unha moción de apoio ao sector gandeiro, onde en Padrón hai 2 granxas de leite, e a resposta que obtivemos ao presentar esa moción por parte do señor alcalde foi que o Concello non tiña competencias, que superaba a competencia propia do Concello, que non tiña sentido traer aquí a moción, co cal con esta moción de Nestlé eu tamén entendo que é moito máis vistoso, porque hai uns traballadores que se están rebotando contra este insusto, porque efectivamente o ruido ás veces axuda tamén a que se visibilice moito máis os problemas dos traballadores. Pero bueno, quero entender, e simplemente vou a deixalo así, que me alegro que cambie de postura e que, a pesar de que hai determinadas cousas que todos entendemos que
superan as competencias propias do Concello, non está de máis que o Concello demostre pois a solidaridade, neste caso cos traballadores de ERE, que non teñen falta en solidaridade pois co sector gandeiro ou co sector do agro con respecto á moción que se trouxo aquí a de Mercosur, que daban a mesma explicación. Entón, quero pensar que é un cambio de rumbo con respecto a este tipo de mocións que a veces trae o bloque en defensa de determinados sectores e na que non sean competencia directa do Concello. Nada máis. Partido Popular. Nada, decir que por parte do Partido Popular sí que se registrou no Parlamento de Galicia no mismo sentido que estamos hoxe aquí a falar, traerá debate no Partido Popular para que continue tamén no Congreso de Diputados en Madrid. Temos constancia que tamén se vai presentar unha iniciativa en este mismo sentido. Pero, bueno, nada máis. Bueno, pareceme ben o que fagan no Parlamento ou nos Parlamentos, pero isto é o pleno desta corporación. E señora Rey, que de verdad que non quería, pero é que vostede é incapaz de manter un mínimo de cordialidade. Vostede sempre ten que ir ao ataque, incluso cando chegamos a consensos. Se ten que afear eso, quero dicir, que terá que ver? O sea, o do sector gandeiro, vostede citou as gandeirías de Padrón, esas dúas explotacións, e non estaba recollido na súa moción, porque era unha moción tipo que lle pasaron do partido. Non estaba por escrito. Sinxelamente o citou. Vale, entón, que non sei, cal é a súa necesidade continuamente de mostrar un desacordo, un ataque, etc., cando incluso chegamos a acordos neste sentido, e creo que quedaba bastante mellor que o huésemos aprobado sin máis. Pero, bueno, ustedes sempre ten que intentar afear. É triste, por súa parte, pero, bueno. É a súa opinión. Por suposto, por suposto. Evidentemente, eu non fixe ningún ataque. Eu plasmei unha realidade que pasou aquí e que, ademais, non sei se considero un ataque que lle diga que quero pensar que efectivamente cambiou de maneira de pensar e de negar o apoio a outros sectores. Se eso considero un ataque, pois vostede mismo, porque ataque eu creo que ningún. Plasmei aquí unha realidade que pasou e que, ademais, o pleno donde se trouxeron os plenos donde se trouxeron esas mocións non foron fai 2 anos, foron o anterior e o anterior, se non lembro mal. Entón, se o considero un ataque, pois vos mismo. O sea, como vostede, atacar vostede, que Efectivamente. En fin, sometemos entón a votación a proposta, a moción. Votos a favor? Pois queda aprobada por unanimidade. Punto quinto da orde do día, moción presentada polo Partido Popular relativa ao proxecto de mellora e humanización da Estrada Nacional 550 ao seu paso por Padrón. Non sei que non vai defender. Pois ten a palabra, señor Rodríguez Conde. O pasado 31 de marzo, o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, visitaba Padrón para anunciar, acompañado polo alcalde, un investimento de 3 millóns de euros por parte do Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostible para cometer un proxecto de mellora e humanización na Estrada Nacional 550 a seu paso por este municipio. Concretamente, no tramo que comprende desde o límite con Pontecesures ata a entrada no núcleo urbano. Segundo información divulgada polas canles oficiais da Delegación do Goberno en Galicia e do propio Concello de Padrón, a actuación prevista abrangerá un treito de case 1 km de longitude e servirá para crear un espazo seguro e accesible, con espazos para os peóns, carril bici, zonas verdes e mobiliario urbano. Curiosamente, a información trasladada tras a visita foi absolutamente sesgada e ata contradictoria, xa que por unha banda falouse de presentación do proxecto, mentres que por outra precisábase que o proxecto atopábase actualmente en redacción para poder comenzar o antes posible a tramitación administrativa.
Incluso o alcalde realizou afirmacións absolutamente falsas, como a seguinte: é a primeira vez que vemos os planos, que hai un proxecto que nos permitirá dar un paso de xigante para mellorar a nosa mobilidade e o acceso a Padrón desde Pontevedra. Ante semellantes declaracións e para non faltar á verdade, desde o Grupo Municipal do Partido Popular de Padrón consideramos necesario repasar os antecedentes desta actuación. 1. Xa en xuño do ano 2017, o Parlamento de Galicia alcanzou un acordo por unanimidade para demandar ao Goberno de España o proxecto de execución das obras da modernización da Nacional 550 a seu paso polo lugar da Ponte en Padrón. 2. Con posterioridade, os orzamentos xerais do Estado presentados polo Goberno presidido daquela por Mariano Rajoy en 2018 incluían unha partida plurianual de 4,05 millóns de euros para cometer a devandita actuación, establecendo o remate da obra no ano 2020. 3. Pero a raíz da moción de censura que propiciou a chegada de Pedro Sánchez á presidencia do Goberno, o Executivo Socialista decidiu paralizar ese investimento que acumulaba xa 8 anos de retraso, xusto cando se acababan de cumplir 26 anos do inicio do expediente para a expropiación dos terreos necesarios. E cuarto, compre destacar, ademais, que o proxecto de humanización desa travesía, deseñado polo Goberno do Partido Popular, xa contaba con todos os informes sectoriais necesarios para a súa execución. E a pesar diso, o Goberno de Pedro Sánchez acordou paralizarlo. En relación con estes antecedentes, desde o Grupo Municipal do Partido Popular, consideramos especialmente preocupante que o investimento previsto no proxecto existente se vai a recortar en aproximadamente 1 millón de euros, sobre todo cando nos últimos exercicios o custe de execución de calquera obra pública ou privada se incrementou sustancialmente debido ao aumento exponencial dos prezos das materias primas e a inestabilidade de determinados mercados internacionais. Por estes motivos e coa finalidade de garantir que a mellora e a humanización da Estrada Nacional 550 o seu paso pola ponte incorpore todas as actuacións previstas no proxecto existente e polo que propoñemos a adopción dos seguintes acordos. 1. Que o Concello de Padrón inste á Delegación do Goberno en Galicia e o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a explicar de forma urxente as modificacións e os recortes que se están a realizar na fase de redacción do novo proxecto, para que a súa execución presente esa baixada de 1 millón de euros no investimento a realizar. 2. Que o Concello de Padrón exixa a delegación do Goberno en Galicia e o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible que, como mínimo, o novo proxecto inclúa as mesmas actuacións e características do proxecto anterior, orientadas á mellora da seguridade vial e á humanización da contorna. 3. Que o Concello de Padrón requira a delegación do Goberno en Galicia e o Ministerio de Transportes e Mobilidade Sostible a concreción dun cronograma realista para a execución das obras. E cuarto, que o alcalde ou concelleiro en quen delegue leve a bo fin estes acordos. De momento nada máis. Moitas grazas, señor Rodríguez Conde. PNG, ten algunha cuestión que queira expoñer? Bueno, en primeiro lugar, a vontade do Partido Popular de actuar e mellorar en infraestructuras en Padrón é comparável a demostrada nos últimos anos polo Goberno do Estado do PSOE. Ningún. Vou a ir respondendo punto por punto o que expoñen na moción, non os acordos, os puntos que expoñen na moción. Xa en xuño do ano 2017, o Parlamento de Galicia alcanzou un acordo por unanimidade para demandar ao Goberno de España o proxecto de execución das obras de humanización na Estrada Nacional 550 ao seu paso polo lugar da Ponte en Padrón. Existe un proxecto que ambos os dous partidos omiten sempre, que é de 2008, onde se recolle a humanización da Nacional 550 ao seu paso por Padrón, non só o tramo da ponte, senón que a proposta que se levou ao Congreso de Amando Benegá, naquele momento, o deputado no Congreso, era a todo o longo da Nacional 550, perdón. Ese proxecto está aprobado, pero carece dende aquela de partida orzamentaria. Segundo punto, con posterioridade, os orzamentos xerais do Estado presentados polo Goberno
presidido por Mariano Rajoy en 2018, incluían unha partida plurianual de 4,05 millóns de euros para acometer a devandita actuación, establecendo o remate da obra no ano 2020. O goberno de Mariano Rajoy abrangueu dende o 2011 ao 2018. Puido acordarse antes o presidente de metelo noutros orzamentos, porén, agardou o 2018. Según os datos que temos aquí non aparece que sexan partidas plurianuais, e consignaron únicamente 50.000 euros no ano 2018, que é o que acostumas a facer cando dis que queres facer pero logo non faz nada, nin tes intención de executalo. Nos seguintes anos non hai partida orzamentaria. Con posterioridade, o seguinte punto, os orzamentos xerais do Estado presentados polo o seguinte punto é: pero a raíz da moción de censura que propuxou a chegada de Pedro Sánchez á presidencia do goberno, o Executivo Socialista decidiu paralizar ese investimento, que acumula xa 8 anos de retraso xusto cando se acaba de cumplir 26 dende o inicio do expediente para a expropiación dos terreos necesarios. O BNG reclamou mediante emenda nos orzamentos do ano 2021, do ano 2022 e do ano 2023, mas foi neste caso o PSOE que rexeitou incluílo. Porén, como estamos a ver agora, non é preciso ter partida para cometer a obra, basta que exista vontade política, unha vontade que xa se pudo manifestar antes. Pois, a pesar da propaganda, o proxecto encontrase aínda en redacción e terá que ser exposto ao público e logo terán que licitarse as actuacións. E como último punto, compre destacar, ademais que o proxecto de humanización desta travesía deseñada polo goberno do Partido Popular xa contaba con todos os informes sectoriais necesarios para a súa execución e, a pesar disso, o goberno de Pedro Sánchez acordou paralizar. No punto anterior xa recoñecen vostedes que o proxecto leva 8 anos de retraso, pero xusto cando se acaban de cumplir 26 anos dende o inicio do expediente para a expropiación dos terreos necesarios, polo que esta estrategia de tirar as culpas do PP ao PSOE e do PSOE ao PP, dependendo de quen este gobernando, é solo iso, puro oportunismo e cálculo político. Mas a realidade é que tanto uns como outros levan máis de 3 décadas tomándolle o polo ao conxunto da cidadanía e prometendo unhas obras vitais para o Concello sin intención de levarlas a cabo e utilizando a mesma como promesa electoral, pero máis nada. A prova máis clara de que ningún dos dous teñen pensado facer nada co proxecto é que en ningún momento se fala de ter contacto coa veciñanza para consensuar as actuacións, presentar o novo proxecto e valorar as propostas veciñais. A sensación que temos nós é a mesma que ten o conxunto da veciñanza, que estes anuncios únicamente responden a propaganda preelectoral e que tanto PP e PSOE nas súas alternancias no goberno usan Padrón como terreo de xogo para as súas disputas políticas, pero que en ningún momento pensan en Padrón e na veciñanza. PP e PSOE levan máis de 40 anos alternándose no poder en Padrón e en Madrid e a grave situación que presenta a Nacional 550 no seu paso polo lugar da Ponte, como ao longo de todo a Nacional 550 para a zona norte do Concello, segue igual que o primeiro día. Destacar que o BNG presentou, unha vez que saiu na prensa ao anuncio de que inmediatamente se iba a executar a obra, que o señor alcalde vira o proxecto, por fin, e demais, o BNG presentou á mesa do Congreso as seguintes preguntas. Existe xa un proxecto redactado para as obras de humanización do tramo da Nacional 550 entre o centro da vila e ata a fronteira co Concello de Pontecesures? De non ser así, cando prevé o que estea finalizado? Cando será aprobado e sometido a exposición pública? Prevé contar coas achegas dos veciños e veciñas, así como das persoas afectadas para a conformación definitiva do proxecto? Conta cunha estimación temporal ou cronograma para a execución das obras? Que previsión ten para actuar o resto de tramos da Nacional 550 que discorren polo Concello de Padrón, que tamén precisan de actuacións para a mellora da integración no tramo urbana, a humanización e a mellora da seguranza viaria? Ten previsto actuacións para a humanización e mellora na Nacional 550 á altura de Iria Flavia, de ser así, cales?
Ten previsto actuacións para a humanización e mellora da Nacional 550 na escravitude, de ser así, cales? A resposta que recibimos do Congreso, respostas ás preguntas por escrito del señor Rego Candamil Néstor é resposta. En relación con el asunto interesado, se señala que el proyecto de implantación de vía ciclista en las carreteras Nacional 550A entre los puntos kilométricos 83 más 210 al 83 más 350 y Nacional 550 entre los puntos kilométricos 83 más 620 al 84 más 20 más 200. Señora Rey, tiene que rematar. Termino. A su paso por el municipio de Padrón a Coruña, se encuentra en redacción actualmente. Madrid, 13 de mayo de 2026. Pouco máis queda que decir. Moitas grazas, señora Rey. Bueno, a ver, fantasía aparte, lle vou a dar resposta a algunhas cuestións porque creo que hai que ser serios a este respecto. En primeiro lugar, como está a ponte? Estamos de acordo en que a ponte non ten a obra feita, non? Digo eu, porque ao mellor se me pasou a min que en 30 anos de goberno do Partido Popular aquí en Padrón, pois non o fixeron. E agora parece que todo o mundo, ao mesmo tempo que quere criticar o proxecto do Partido Socialista, tamén se queren atribuir o mérito. O sea, creo que son cousas bastante incompatibles. Pero mire, eu llevo a dar unha resposta seria. O proceso de planificación, deseño e execución dunha infraestructura contempla unha serie de procedimentos administrativos e técnicos que se deben completar para garantir que a obra final se axusta ás necesidades que estaban na súa orixe. O mesmo acontece na xestión de proxectos da Dirección General de Carreteras. No caso do proxecto de Padrón, ao que se refire esta moción da Nacional 550, xa se superaron as primeiras fases do mesmo, isto é, a Demarcación de Carreteras de Galicia elaborou unha proposta de orde de estudio, que se chama POE, baixo a denominación Vía Ciclista en Nacional 550A entre o punto kilométrico 83 máis 210 e punto kilométrico 83 máis 350 e en Nacional 550 entre o punto kilométrico 83 máis 620 e o punto kilométrico 84 máis 200. O que ao seu paso por Padrón, con documentación escrita e gráfica referente ao mesmo. Esta proposta de orde de estudo foi analizada pola Dirección General de Carreteras que aprobou en base a ela a correspondente orde de estudo que permitiu iniciar a redacción do proxecto de trazado para o trazado de construcción completo desta infraestructura necesario para a súa materialización. Esta aprobación permite asignar unha clave ao proxecto, que a teño aquí tamén, e determinar un orzamento previsible para a súa execución. Aquí, señor Rodríguez Conde, claro, que eu, de verdade que eu non quero deixar en ridículo a ninguén, pero hai veces que vostede pon relativamente fácil, porque, claro, falamos de 3 millóns de euros de orzamento. Claro, vostede, que quere ser alcalde, sabe que hai que aplicar o IVA. Entón, claro, está buscando uns 4 millóns de euros porque non sabe calcular o 21% dos 3 millóns de euros. Pois xa lle dá máis ou menos esa cifra, non? Entón, tras esta aprobación, o proxecto do trazado desta actuación se atopa xa na derradeira fase da redacción e este proxecto do trazado será próximamente sometido a información pública e aí xa así todo o mundo poderá ver que é o que se plantexa. Por lo tanto, a información que trasladamos durante a visita ao delegado do goberno e eu mesmo foi axustada á realidade dese momento e aí puidemos ver e había máis testemunhas que están todas as planimetrías realizadas de todo o trazado que inclúe, efectivamente, carril bici, zonas de aparcamento, beirarrúas, zonas verdes, etc. Por tanto, quero dicir, onde están eses proxectos que vostedes din que existían? Aquí se presentou no Concello algún proxecto, algunha planimetría a ese respecto? Porque eu non vin a ningún alcalde anterior ter ningún plano sobre a mesa do que vai a ser a Nacional 550 e 550A a súa altura ao seu paso pola ponte. Entón, a min, eu xa sei que vostedes se alegrarían de que isto non se fixera, moito menos que o fixera un goberno socialista, pero creo que tiveron suficiente tempo o Partido Popular no goberno de España e o Partido Popular nos gobernos de Padrón como para chegar a este punto. E vostedes non o fixeron e nós estamos chegando e o facemos, pois, desde logo pensando precisamente nesa situación que tiveron que vivir durante moitísimos anos a cidadanía da Ponte, que
que foi sometido a un proceso de expropiación realmente vergonzoso e que durante moito tempo pois, tivemos en Padrón unha entrada dende Pontevedra que daba auténtica vergonza. Así que, o que deberían facer é alegrarse de que estemos avanzando con esta cuestión, pero claro, lles fastidia non ter sido vostedes os que o fixeron. E agora, pois, apoden, pois, non, é que Pedro Sánchez, es que tal. Mire, eu teño aquí os planos, teño os compromisos e, claro, está vostede buscando 4 millóns de euros que os tiña diante da cara e non sabe calcular un 21% de IVA. Pois que quere que lle diga, señor Rodríguez Conde? Pois está vostede fino para ser alcalde. En fin, a Ponte vai a ter a obra que merece e o vai a facer un goberno socialista. Sinto por vostedes, señores do Partido Popular. Bueno, primeiro pedir perdón logo por a miña ignorancia, porque xa que non sabía que tiña IVA, será tamén porque desde ningún institución se nos dou ninguna información. Por eso, o de hoxe presentar esta iniciativa, esta moción. Non sei, non vou a volver a lela, pero non estamos dicindo que non se paga o que se paga. Estamos pedindo información. Eso que se está facendo. Nós somos igual ao resto dos veciños de Padrón, os primeiros en que se alega que se paga cualquier non, que se paga unha obra digna, xa que levamos anos esperando por ela, na Ponte. O que non queremos é que nos veñan a vender fume. Eso que non queremos. Por eso, nós, se non temos ninguna información, ni copia de proxecto, nada de nada, e vemos que falan de 3 millóns, non sabemos se son 3 millóns co IVA reducido ou 3 millóns e hai que reducir o IVA. Eso según vos. Por eso pido logo disculpas pola miña ignorancia de matemáticas. Eso é en primeiro lugar. En segundo, respondendo un pouco a que decía a concelleira do Bloque Nacionalista Galego. Nós temos un documento dos presupuestos que tamén lle responde directamente a vostede, na que fixo vostede a misión, responde aos dous grupos municipais. Nos presupuestos generales do Estado do ano 17, en este caso o exercicio presupuestario para o ano 2018, se ve perfectamente a partida en distintos anos, e no cual para o ano 2018 vemos unha versión de 50.000 euros, como vostede ben dicía, para o ano 2019 1 millón de euros e para o ano 2020 3 millóns de euros. Isto non é que o diga eu o invente. Isto está plasmado en un documento oficial. Que pasa? Sabemos o que pasou no ano 2018 e o Partido Socialista, para o Partido Socialista non foi prioritario esta obra. Eu, oxalá, alcalde, sea que se vai a facer, pero que sea que se paga algo como Dios manda. Si son 3 millóns de euros porque xa está reducido o IVA, o que pedimos en esta moción é información. É que non temos nada, non temos proxecto, non estamos a que vostede, confiar o que dixo vostede un día aí co delegado do goberno, que aparece máis por Padrón que no resto de Galicia, pois nos interesaría ter esa información. É o que estamos pedindo. Non estamos dicindo que non se faga a obra, todo o contrario. Todo o contrario. O que queremos é ter toda a información para poder valorar se é o suficiente, se non é o suficiente, se daquela eran 4 millóns de euros e agora son 3, en donde se decae ese tipo de inversión en algún... É que, ao non ter información, non podemos opinar, alcalde. Vale, pues, perfecto, pero entón por que está opinando? Cando teñen que ter información, terana. Quero decir, cando sale a exposición pública, terana. E podrán votar os cálculos que queiran. Entón, vostede non me diga que non está facendo a valoración. Tiño eu o uso da palabra. Bueno, estou contestando tamén. Tiño eu o uso da palabra. Eu creo que dentro logo que vai votar a favor desta moción. Por suposto que non, señor Rodríguez. Moi ben, por logo, con eso xa me di todo. Amén. Nada máis. Claro, é que... Señora Rey, ten algo que quere engadir? Claro que teño algo que engadir. Primeiro, efectivamente, partida de 50.000 euros no 2018. Si foron unhas partidas plurianuais, como vostede fixo na exposición, no ano 19 no ano 20, independentemente de quen estivese, estarían obrigados a facer esas partidas porque xa estarían adxudicadas. Esta partida pode estar en ese papel como queira. A realidade é que a única vez que se levou esta partida aos orzamentos do Estado foi no ano 18 e foron 50.000 euros. O 19 non foi nada e o 20 tampouco.
Non sei de onde saca o señor alcalde que nos alegramos de que as cousas non se fagan cando estamos aquí continuamente traendo e intentando facer presión para que efectivamente as cousas se fagan. Non sei de onde saca que nos alegramos aquí todos de que as obras non se fagan. O Bloque non pretende que non se fagan, pretende que se fagan. Levamos dende o 2008 que conseguimos meter ese proxecto que vostede non vería, pero que si está no Congreso e que ademais está aprobado ese proxecto. Efectivamente, dende o 2008 hasta hoxe en día, 2026, posiblemente ese proxecto xa non vala e haxe que facer modificacións. Co cal, tampouco eu estou dicindo aquí que teña que ser un proxecto e non outro. O importante é que se faga un proxecto, que se faga inversión e que se fagan todas as melloras, sobre todo de humanización, que precisa toda a Nacional 550, non só o tramo da ponte. Inda que se hai que empezar por algún tramo, pois efectivamente, que empecen por aí se así o consideran, e se acabou. O que traemos aquí, e o que eu fixen referencia ca miña exposición, é que 26 anos da caducidade de cando foron as famosas movilizacións de non os 4 carrís, que foi cando empezou a expropiación dos terreos, das casas pegadas á estrada na ponte. En todo este tempo tiveron opcións uns e outros no goberno do Estado a poder facer partidas, a poder facer proxectos, a poder facer investimento, a poder invertir en Padrón. E en Padrón non se inverteu nada. Non é que se invertira pouco, que non se invertiron nada, porque incluso estos 50.000 euros do ano 2018% quedaron sin executar. Entón, o que estamos votando aquí en cara é que non se faga propaganda e volver a vender aos veciños que van a ter unha inversión que logo, en realidade, non ten, porque vostede vería todo o que queira, pero lle acabo de ler todas as preguntas que realizou o BNG no Congreso e cal foi a resposta do Goberno, que é que se encuentra en redacción actualmente, sin contestar ninguna pregunta realmente de si realmente van a facer inversión na ponte, si van a facer en Illa, si van a facer a escravitude, canto, en que momento e como se vai a facer. Despois, vostede di, cando se faga público terán vostedes tempo de velo. Oiga, pois entón non salga vostede en prensa a vender a bombo e platillo que as obras van a empezar no 27. Porque eso foi o que saiu na prensa, que as obras iban a empezar no 27. E entón eu digo, si en maio, o 13 de maio de 2026, se encuentra en redacción, en maio do 27 xa, non, evidentemente, pero en ningún mes do ano 2027 se vai a poder empezar a efectuar esta obra. En aquela nova, se non lembro mal, vostede tamén adiantou que unha vez rematada a Semana Santa iban a comenzar os traballos de parcheado da desfeita dos tal. Bueno, eu ainda non os vin, efectivamente, igual pasa igual que cos contenedores do lixo. Despois de Pascua, pero non especificaron que Pascua, claro. Pois a ver, que si queremos que se faga, sí. Que a moción e os acordos nos parecen insuficientes porque creo que levamos demasiado tempo esperando por unha inversión máis que necesaria. Sí. Que empezamos por esta? Pois empezamos por esta, correcto. Empecen por lo que queiran, pero tanto uns como outros, sobre todo, que teñen alternancia de gobernos no Estado, que o que ten que lanzar as partidas, oiga, fagan o mesmo que din aquí. Porque no 21, no 22 e no 23 o BNG presentou enmendas aos orzamentos do Estado onde estaban incluídas as partidas para a humanización da Nacional 550. E tanto uns como outros nas enmendas votaron en contra. Entón, oiga, dígate tamén aos seus partidos que cando vayan a votar en contra dunha enmenda ou a favor ou como queiran, que asuman que vostedes aquí
terán que dar a cara e terán que dar a explicación aos veciños por que aquí vitorean que consiguen unha obra ou outra, pero logo resulta que cando chega a Madrid hai que poñer os cartos, e o mismo pasa na Xunta. Hai que poñer os cartos e resulta que aí a votación é outra. E votan en contra dos intereses dos veciños de Padrón. Eu entendo que non todas as emendas poden sair, efectivamente, o Estado é moi grande e hai moitas emendas. Ora, en algún momento, algún ano, lle tocará a Padrón. Porque es que ni unha sola emenda aprobada. E 0 euros de inversión. Entón, vayan ustedes axustando o discurso. Aquí, en San Caetano e en Madrid. Nada máis. Moitas grazas, señora Rei. A ver, por onde vou empezar? Que xa mesturo moitas cousas. Mire, o proxecto se vai facer, quer dizer, non estamos no noso dereito, evidentemente, de facer o anuncio, de expoñerlo e de poñer en coñecemento da cidadanía que isto se conseguiu e que se vai executar. A súa interpretación de que non se vai facer, pois, bueno, pois, vale, perfecto. Pero No 27 non. Bueno, pois, porque vostede o diga. Quer dizer, cando sale a exposición pública, despois o veremos. E en relación, vostede citou as obras de mellora da Nacional 550 que van a ter en Padrón pois uns 500.000 euros que van a mellorar esta infraestructura. Vostedes ven que xa estiveron traballando, chegaron xa a vaga e van a continuar por Padrón. Pero, decir, as máquinas están aí para velas e a inversión está aí tamén para apreciar que se está traballando a ese respecto. Xa se fixeron as tarefas de desbroce e melloras das drenaxes e agora, pois, en breve, pois se fará a reposición do firme. Mire, as cousas poden ir máis rápido ou máis lento, pero chegou o momento de executar e de ter este proxecto da ponte. Nunca antes víramos ningún proxecto. Señor Rodríguez Conde, vostede veu algún outro proxecto? Sí. E por que non o trouxeron nunca aquí? Fai 20 anos. De 2008. Mi madriña, no, pero eu me refiro, o señor Fernández Angueira nunca tivo aquí a ninguén do goberno ensinando un proxecto do que iban a facer na ponte. Creo que a él teria gustado. Ese é o proxecto que redactou, pregunto, Este é o que está agora a punto de finalizar a súa redacción e que se vai levar a exposición pública. pero que está facendo o Ministerio, entende? Sí. Quer dicir que o que lle responderon en Madrid ao Bloque Nacionalista Galego o 13 de maio, que estaba en redacción, e acaban de mandarme ahora a min, que onte contestaron o Partido Popular tamén no Congreso, exactamente o mismo que lle responderon o Estaba en redacción e o que lle contestei hoxe foi: tras esta aprobación, o proxecto de trazado desta actuación atópase xa na derradeira fase de redacción. Cale? O sea, onde está Eu disso? digolle que acaban de mandarlo ahora, con data 27 de maio. Me parece moi ben o que lle manden a E sabe o vostede. que pon 25 puntos kilométricos e acaba dicindo se encuentra en redacción. Pero vamos a ver, están sordos ou é que sube aí o volumen, por favor. Dito proxecto de trazado será próximamente sometido a información pública, bueno, atópase na derradeira fase de redacción. Está en redacción. Pero usted xa ten aí o proxecto. Vamos a ver, señor Rodríguez Conde, calquera cousa empeza pola páxina 1, despois vais a 2, despois vai a 3. Se estamos chegando ao final, o anterior estará redactado. As planimetrías teñoas aquí, non as inventei, quero decir, son as planimetrías que xa trouxe o delegado do goberno e que podemos ver todos, incluído unha persoa que está entre o público. Pero a oposición non. A prensa que estaba ali puido ver. Moi ben. Vale. A oposición non. A oposición o verá cando teña que ver. Evidentemente, señor Rodríguez Conde, o Concello traballa co Ministerio e pode acceder a esa información. O resto de persoas terán posibilidade de verlo cando sala a exposición pública e, dende logo, poderán ver todo o conxunto do proxecto e incluso formular as aportacións que consideren oportuno. Pero, vamos paso a paso, que de repente vostedes se pasaron aquí no goberno de Padrón tropecentos anos e no goberno de Estado tamén, pero agora teñen prisa de que nós executemos isto. Pois sí, pois está aquí. Pero vostedes puderon facelo, verdade? E non o fixeron. Pois agora é a nosa oportunidade e vámonos a conseguir. Veremos. Pois eso Ojalá. é. Pero vamos seguindo os pasos. Queren expoñer alguna cuestión máis? Votación. Moi ben. Pois sometemos entón a moción do Partido Popular a votación. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobado.
Punto sexto da orde do día, dación de conta das resolucións adoptadas pola Presidencia contrarias aos reparos suspensivos formulados pola Intervención Municipal, reparos 9 o 20/2026. Punto séptimo da orde do día, dación de conta do informe trimestral elaborado polo Departamento de Intervención e Tesorería sobre o cumprimento dos prazos previstos na Lei 3/2004 de 29 de decembro pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais na súa redacción dada pola Lei 15/2010 de 5 de xullo, primeiro trimestre de 2026. Punto oitavo da orde do día, dación de conta dos decretos do alcalde número 487/2026 ou 568/2026. Eu teño un par de preguntas Sobre as dacións de conta. sobre os decretos, sí. Pois terá que formular no turno na quenda de preguntas. Perdón? Que esta dación de conta despois das preguntas terá que realizarla Vale. na quenda de preguntas. Moción de urxencia, que é o punto noveno da orde do día, non hai ninguna presentada por escrito, non sei se traen alguna... Non sei. Sí. Vai o BNG? Ten alguna moción de urxencia? A mí creo que me falta... Eu creo que era unha soa, que son 3 follas. Vale. A mí me dices Vale. para Vale. Pois, defende a urxencia, señor Rodríguez Conde. Moi ben, a moción é relativa á utilización neutral, obxectiva e non partidista das canles de comunicación institucional do Concello. A última xa foi relacionada co día da manifestación en Pontecesures, na cal se volve a utilizar a páxina do Concello de uso, se o entendemos, de uso completamente partidista. Esa é a urxencia. Pois, votamos entón a urxencia, votos a favor, votos en contra. Vale, podemos defender entón a moción. As administracións públicas teñen a obriga de servir con objetividade os intereses xerais, preservando a neutralidade institucional, o pluralismo político e o dereito da veciñanza a recibir información veraz, imparcial e orientada ao interese xeral. As canles de comunicación institucional dun Concello, páxina web, perfis oficiais, nas redes sociais, notas de prensa, soportes audiovisuais e calquer outro recurso de comunicación financiado con recursos públicos son ferramentas de servicio público que deben ter como finalidade última achegar información á veciñanza sobre a actividade municipal, a prestación dos servicios públicos, os procedementos administrativos, a axenda institucional e outras actuacións de interese xeral. A pesar disto, a estrategia de comunicación institucional que ven desenvolvendo o Concello de Padrón nos últimos tempos acostuma a rebasar os límites de comunicación institucional lexítima para adentrarse na utilización partidista das canles públicas de comunicación, especialmente cando estas se empregan para a promoción de responsables políticos do goberno, do partido político do goberno, a atribución excesiva e exclusiva dos logros de goberno, o enfrentamento político coa oposición e a invisibilización do pluralismo democrático existente na corporación local. Non se trata de censurar contidos, senón de establecer un marco lóxico que garanta que os medios municipais non son patrimonio de ningún partido político, senón ferramentas ao servicio de toda a cidadanía. Por iso, resulta necesario establecer principios que garantan a objetividade, a neutralidade política, a transparencia e o pluralismo institucional e que aseguren que as canles de comunicación municipais responden exclusivamente ao interés xeral e non a intereses do partido do goberno. Por estes motivos, é polo que propoñemos a adopción dos seguintes acordos. 1. Instar ao goberno local a garantir
o principio de neutralidade institucional no uso de todas as canles de comunicacións municipais, financiadas directa ou indirectamente con fondos públicos, de forma que a difusión de toda a información se rexa polos principios de veracidade, objetividade, pluralismo, respeto institucional, proporcionalidade e sobriedade. 2. Requerir ao Goberno local a inclusión no apartado do portal de transferencia da página web do Concello de Padrón dun novo epígrafe que recolla como mínimo a seguinte información: gastos do apartado de comunicación institucional desde o comezo do presente mandato referentes aos servicios de gabinete de prensa, xestión das redes sociais, fotografía, diseño gráfico, recursos visuais, etc. 2. Gastos en publicidade desde o comezo do presente mandato, especificando a finalidade do contrato, o medio de comunicación e o importe destinado. 3. Dar traslado dos presentes acordos a todos os departamentos municipais e ás empresas externas que presten servicios de comunicación corporativa e institucional ao Concello de Padrón. E 4. Que o alcalde e ou o concelleiro quen delegue leven a cabo estes acordos. De momento, gracias. Gracias, señor Rodríguez Conde. Señora Rey. Estou intentando lembrar o ano, pero dende a COVID aos anos que me xuntan e non son capaz de decir exactamente que ano foi, pero o alcalde era Antonio Fernández Angueira e o partido de goberno sacou unha revista ou unha publicación con asuntos que eles consideraban que fixeran ben ou que había que dar de publicidade e repartiron esa folla de voceiro. Bueno, é que estou intentando lembrar hasta como se chamaba, pero que ahora mismo non me acordo e non quero mentir tampouco, non? Pero bueno, lembro que en un pleno posterior dese reparto estaba como concelleiro do BNG Xoán Santaló e lembro que o PSOE lle recriminou ao equipo de goberno que con cartos públicos do Concello de Padrón se pagara a publicidade ou a propaganda electoral do partido que estaba gobernando. Efectivamente, dende o principio de mandato, e cada vez foi a máis, nas redes sociais, sobre todo do Concello de Padrón, é certo que hai anuncios de actos, de cousas que pasaron, de actividades e de demais propias do Concello, pero si é certo que cada vez máis se está convertendo en unha rede social do partido, non do Concello. Non mencionan a ningún membro da corporación municipal en ningún caso. Publican con demasiada asiduidade persoas con cargos públicos do PSOE. Efectivamente, se están desviando cada vez máis, creo que iso ninguén o pode negar, a que se está convertindo en redes sociais de propaganda persoal, e non debería ser. Bueno, persoal non, perdón, de partido. Pero, e non debería ser, porque as redes sociais do Concello son para sacar informacións, publicacións, eventos, festas ou actividades, o que haxa, do conxunto do Concello, non só de un partido.
creo que é bastante grave e evidente. Creo que alguna vez o temos dito nos plenos sobre a propaganda, sobre o que se pague o de, por exemplo, de Radio Líder e que solo vayan aos membros do goberno, aproveitando pois a promoción dun evento, dunha festa, que está ben, pero que aproveitan para atacar, para decir determinadas cousas ao resto dos membros da corporación municipal, partindo da ventaxa que saben que aos resto de membros da corporación municipal non van a poder ni siquiera ir a contestar. Entón, a pesar de que, bueno, eu tería algún matiz aquí ca moción, pero bueno, en xeral creo que se entende a intención e creo que efectivamente para este mandato xa queda pouco, pero para futuros mandatos polo menos que creo que estaría ben que xa houvese na web do Concello de Padrón, no portal de transparencia, pois efectivamente toda esa información directa para que ao conxunto da cidadanía saiba, coñeza exactamente cal é o gasto que se está facendo en propaganda e, sobre todo, pois eso, cando é propaganda de partido máis que de concello. Moitas grazas, señora Rei. Vamos por partes. Primeiro, o gasto que o Concello fai en comunicación é público, porque as facturas se aproban en Xunta de Goberno e vostedes poden acceder a elas. Eso para empezar. Segundo, cando o Partido Popular colgou os seus gastos de comunicación en ningún portal de transparencia? Nunca. O Partido Popular agora mesmo lle preocupa o que se gasta pois en publicidade, etc. Publicidade institucional, quero decir. Publicidade de festexos, publicidade de actividades, etc. Mire, eu xa sei que vostedes non están acostumados a que haxa un alcalde ou un goberno que estén en todas as actividades que ten o Concello, pero non si o facemos, porque o meu predecesor no cargo nin estaba, nin se lle esperaba. A señora Rei non asiste a prácticamente ningún acto institucional do Concello. Nin siquiera o día de Santiago, o día de Padrón en Santiago, nin o día de Santiago en Padrón, por exemplo. Hai moito tempo que non acude. Entón, que queren estar presentes se non van aos actos? Quero dicir. Entón, si é certo que se cita, cando van membros do goberno, membros da corporación, evidentemente, pero, miren, cantos xefes da oposición de Teo acuden a unha radio despois da alcaldesa? Ningún. Cantas veces vai a alcaldesa de Teo a Radio Líder? Bastantes. Cantas veces vai o señor Borja Verea do Partido Popular de Santiago á radio? Parece que dorme nela. Quer dicir, os alcaldes do Partido Popular ou do BNG non acuden á radio? Eu creo que sí, é bastante. Vale? Entón, eso non é problema. Só é problema se o alcalde de Padrón ou a concelleira van á radio. Mire, é que unha parte do traballo dos representantes públicos é dar conta á cidadanía, informar do que se fai, das actividades que temos, dos traballos que estamos a realizar, etc. Eso é o normal. Que pasa? Que vostedes non están acostumados á normalidade, porque durante moito tempo neste Concello, pois é certo, al menos durante 12 anos había un alcalde que non se sabía ni si era alcalde, que estaría dedicado a outras cousiñas, dende logo a informar á cidadanía e dar a cara pola súa xestión, non. En connivencia precisamente con vostedes, señor Rodríguez Conde, que formou parte dos seus gobernos e que acabou liderando ou fagocitando o seu partido. Entón, non sei que queren saber. Si, de feito, e isto xa é que, claro, que me pone moi fácil, o equipo de comunicación do Concello actualmente é exactamente o mesmo equipo de comunicación do Concello que tiña o Partido Popular e cobra exactamente o mesmo, factura exactamente o mesmo polos gastos de comunicación do Concello agora que cando o señor Fernández Angueira era alcalde. Entón, por que agora para o Partido Popular está mal o que teñamos estes gastos de comunicación e cando vostedes estaban no goberno non? Enténdase esta doble vara de medir. Pero mire, xa lle anticipo, este goberno vai a seguir participando en todas as actividades que promove o Concello e en todas aquelas outras que non sendo promovidas polo Concello sexamos invitados.
xa yo digo. E se ten algún problema con eso, pois sinto moito, pero é que nós somos traballadores e nós dedicamos moito tempo e moito esforzo a ter presencia pública e a que a cidadanía se sinta arropada tamén e que saiba que ten un goberno que está presente e que está ao seu cargo. Así que, a ese respecto, nada que engadir. Vostede dice, e citou na exposición de motivos justificando a ausencia, algo da Nesle. Non sei exactamente por que eso en concreto. Obviamente, o alcalde de Padrón, en calidade de alcalde, acudeu xunto ao alcalde de Pontecesures, e ali estaba na pancarta institucional do Concello, xunto ao alcalde de Dodro tamén, por exemplo, estábamos, pois, como todos, e vostedes tamén estaban e se puxeron onde consideraron oportuno. A min, a alcaldesa de Pontecesures, me dixo que quería que eu estivera nese lugar. E, por tanto, pois, tamén se informou dentro do Concello, dentro das redes do Concello, que o alcalde estaba ali, claro que sí. E ali había tamén cargos institucionais do BNG, o señor Rodríguez Conde estaba, por suposto, claro, usted como traballador e como concelleiro, non sei, sin calidade tamén de concelleira, indisocial, e nada máis. O sea, cando estamos traballando en calidade de concelleiros e concelleiras e calidade de alcalde, o tipo de comunicación o recolle. Isto é normalidade. Hai que reconocer unha cousa, alcalde. Vostede é un maestro. Un maestro non despiste. A mí non me despista. Vostede está intentando coller algo que dixo a concelleira do bloque, que eu non falei en ningún momento de Radio Líder ni de nada, pero está collendo un argumento que é normal, os cargos, igual que o resto, cando se está gobernando, pois vais a unha radio a promocionar as festas ou o que sea. Eu non estou dicindo eso. Eu estou dicindo, por eso traemos esta moción, que cada vez vaya máis, está utilizando as redes sociais do Concello. Hai que reconocer que é moi bo, que é xogar ao despiste, pero con non é. Está utilizando as redes do Concello en beneficio de un partido. E por que digo isto? Collín, como exemplo, outro día, o da Nesle, non? Perfecto. O alcalde Anxo. É un exemplo, porque isto pasa constantemente. Non estamos dicindo que non promocione, todo o contrario. Nos terá a seu lado para promocionar festas, cualquier tipo de evento. Nós en eso non lle dicimos. En a moción non ven nada relacionado con eso. Ven dicindo que está utilizando recursos públicos en beneficio partidista, non do goberno, que é o normal, que vostedes vendan todas as actividades que fan, é que teñen que facelo. Pero é que nadie está dicindo eso. Pero vamos a este, é un exemplo, que está má, hai máis. Padrón en defensa dos traballadores e traballadoras da Nesle. Concello de Padrón, o alcalde, Anxo Arca e los ediles, perfecto, manifestación, defendiendo contra os despidos, vale, comité de empresa, bien. Ademais, do membros do goberno do Concello de Pontecesures, que a súa alcaldesa, Maite Tocino, claramente, a fronte. De Padrón tamén acudiron á manifestación o alcalde do Concello de Dodro, Xavier Castro. O diputado autonómico Aitor Bouza Manso. E o diputado provincial da Diputación da Coruña, Bernardo Fernández. Pero non dixo que tamén estaba o diputado do Parlamento de Galicia, Luís Bará. E Carmen da Silva. E non dixo que estaba tamén o diputado do Partido Popular, Raúl Santamaría. E non dixo que estaba... E eu por que tiña que saber? Que se eu non sei que estaba... Porque sabe de sobra que nos veu ali a Osura. No, a vostede non o vi, eso xa para empezar. Perdón, a mí non A me vostede non o vi, vin a Jessica, pero a vostede non o vi. Vin a señora Rey. Pero si estaba la Osura. Pues a mí non me dixo nin hola, a que sí? Saludámonos. Pero señor. estamos Sí, en- señor. Sí, Señor señor. Rodríguez E depois Conde, ainda no. nos viu sacar unha foto ali. Pero, sabe iso que é un maestro de Xa lle digo que non. A mí non me va a engañar. E aos veciños de Padrón tampouco. Vale? Sin embargo, menciona toda esa xente e non menciona que estaba unha concelleira do partido do Bloque Nacionalista Galego, da Corporación Municipal, como era Bea, que acaba de decir que estaba, o outro concelleiro e outra concelleira secundando esa manifestación. Destes exemplos, por que puxemos esta moción? Porque vemos que está indo a máis. Vemos que está constantemente usurpando canles públicas en beneficio, e xa non digo de vostede, do partido no cal milita. Porque non ven a conto que mencionar a eses diputados e non o resto. A mí se menciona a todos, bueno, podemos yo aceptar. E igual que tamén na festa
terceira edad volveu a utilizar os mismos parámetros. Non o presión aquí, porque non imprimió máis, pero utiliza os mismos parámetros para vender, para decir que veñen pois, distintos cargos. Non falo, por exemplo, do delegado do goberno, que é unha institución, claramente, faltaría, pero outros responsables políticos do Partido Socialista, cando hai outros responsables. Se usted mencionara todo, pois tendríamos que estar calados, pero vemos que está utilizando esas redes en beneficio propio. E despois tamén podemos ter exemplos que nos teñen trasladado pais e nais de deportistas. É un exemplo que se me ocurre que apuntei no aquí, de deportistas que tamén teñen un ámbito de logros deportivos e depende de quen sean, de un ou de outro, fillo ou tal, se é afín a un partido político, non se saca nada sobre eles. Sí, porque non lo teñen transmitido. E non me teño ahora a desviar a Quen, señor Rodríguez Conde? Xa o sabrá. Vostedes ve, hoxe mesmo, cantas felicitacións se fixeron de deportistas. Pois alguna falta. Si non o transmiten, evidentemente. Tranquilo que yo faremos por escrito. Non desvíe atención. Fíjese ben no que presentamos. E está utilizando recursos públicos en beneficio de unha cor política. E iso non se debe facer. Sabemos que isto, e de que se aprobe, vamos a seguir facendo o que queiran, pero por menos queremos deixalo patente e que non nos tomen por pagos. Nada máis. Mire, señor Rodríguez Conde, cantas veces, señor Rodríguez Conde, mire, llevo a decir, por comparar, se collemos igual a publicación do Concello de Pontecesures, verá que tamén cita os deputados ou os cargos públicos do BNG, e tamén estaban os do Partido Socialista e non o fixeron. Da presencia de cargos na Festa dos Maiores, eu acudín tamén ao xantar popular de Rois, invitado polo seu alcalde, e ali tamén había uns cantos cargos públicos do Partido Popular. Algún problema? Vale, de acordo, non hai máis preguntas, señor Rodríguez. O redacto. Claro. Aquí o problema é que ustedes están utilizando aquí hai un problema, aquí hai un problema, señor Rodríguez Conde. Se non quere ver ou quere buscarle, señor Rodríguez Conde, sabe cal é o problema? O problema é que o Partido Popular está na oposición. Entonces, o que o Partido Popular fai cando está no goberno está ben, pero se o fai outro partido, mentre o Partido Popular está na oposición, entón lle molesta. Mire, eu vin as fotos, por exemplo, da festa da Troita en Oroso, pode ser. Cantos compañeros seus do Partido Popular había ali? Algún de Padrón incluso. Non me veña cas fotos. Non me veña cas fotos. Isto si pasa claro. Mire, señor Rodríguez Conde, o uso político... En algún acto, nas esquinas, esa concelleira nos corta para que nos hagan unha foto. Mire. Aquí, a quen cortaron das fotos constantemente foron a esta concelleira e a min cando estábamos na oposición e están as publicacións aí para ver. E a señora Rei, na súa publicación que fixo sobre a Nesle, que estaba pegada a min, adivine quen non sae na foto. Prefiriu cortar a pancarta, que non se vira o que poñía a pancarta, por non sacar, pega, Luis, a mí tamén, por non sacar o alcalde ao seu lado. Isto, en fin, está aí para ver. Non podemos traer... Unha pregunta só, esa publicación que vostede di, supostamente, era de recursos públicos ou era unha publicación dela? De recursos públicos ou era dela? Señor Rodríguez Conde, asuma dunha vez, e eu sei que vostede é o último da lista e a mí le costa un pouco entendelo, asuma dunha vez que este é o goberno de Padrón e que ten todo o dereito a facer a súa política de comunicación e que non vai contra ninguén. Se vostedes non están nos actos públicos, pois eu que quere que lle diga? O Partido Popular acude un pouco máis, pero que BNG non está nunca nos actos públicos. E segundo, de uso partidista das cuestións que son do Concello, mire, vostede sabe cantos cargos públicos do Partido Popular nomeou o goberno de Padrón, ou concedeu o Concello de Padrón Berce do Xacobeo? Pero aquí non temos. Todos os cargos, hasta que nós chegamos, prácticamente todos os premios Padrón Berce do Xacobeo foron concedidos a cargos públicos do Partido Popular. Prácticamente todos. E cuántos hai? Vale. Pois vai ser 7, 8, non sei cantas edicións levamos. 7 horas. Había 3 ou 4 do anterior goberno. Bueno, pois si palmou, que si tal, é dicir... Non, hai máis, eu podo decir, unha conselleira... Pepe Domingo Castaño primeiro. Unha conselleira. Manolo Garrido. Unha conselleira. Vale. Unha conselleira, vale. Pero non diga 7. Vale. Palmou tamén, quero dicir... Non diga 7. Cantos cargos do Partido Socialista hai premiados?
quer decir, Xa sei que lle doi. a mí non é nada, quer decir, a mí que me vai a doer si somos o goberno de Padrón e vostedes son a oposición, que me vai a doer a mí, señor Nos Rodríguez? puxo aí A a ver. ciudadanía. Aí nos puxo a ciudadanía. E agora vamos a traballar para revertir esa situación. Para reverter ou para consolidar? Non sei, a veces teño dúbidas para o que están traballando, pero bueno, hai non sei a señora Rey si ten algo máis que engadir. Sí, primeiro, razóns por que a concelleira do BNG non asiste aos actos públicos. No seu momento, cando o BNG decideu non asistir aos actos públicos, fixemos un comunicado que fixemos público e mentras a atitude do goberno non modificase, non íbamos a asistir e así estamos cumplindo. Con todo, a crítica non é porque sala na foto. A crítica é porque utilizan os recursos do Concello e as redes sociais do Concello para facer publicidade e autobombo do seu partido político. Non o feito de que salgan o que tal, que van a Rede Líder, efectivamente, xa llo dixen. Claro que hai que ir. Ora, vostede tamén dixo, a alcaldesa de Teo, do PP, Borja Verea, que durme en Radio Líder. Borja Verea é concelleiro de Santiago. Quen é a alcaldesa en Santiago? Pois, se vostede paga pola súa presencia en Radio Líder, pode acudir sen problema. Pois entón, sí, claro. Venga. O problema aquí é o uso partidista dos recursos públicos. Non o feito de que vostede salga, deixe de ir, salga a foto ou non salga, senón que utiliza as redes sociais e os cartos públicos para o seu interese persoal ou de partido. Esa é a crítica. Non que vostede vaya a un sitio, vaya a outro, faga declaracións ou asista a unha festa ou a mil. Asista ás festas que queira, as que considere, as que lle conviden ou as que organice. Efectivamente, vostede terá que organizar a súa agenda. Non lle vamos a organizar nós. Ahora, non utilice os cartos públicos para o seu autobombo. E eu o que empecé dicindo aquí, e que estou intentando lembrar, e todavía non sei dicir exactamente en que ano foi, o seu partido criticou ao Partido Popular precisamente por facer eso, solo que en aquel momento as redes sociales pues non eran tanto e era un panfletito físico en papel. Entón, si vostedes criticaban cando o PP estaba gobernando que facían eso, non é justificación para facelo agora, decir, agora nós estamos justificados. Vostedes, cando estaban no goberno, o Partido Popular, lle daban os premios aos seus. E entón, agora está justificado que vostede lle dé os premios aos seus. Pois non, señora Rey, como se presta atención, se ten un mínimo de comprensión, se dice que nós non facemos eso. E xa se veu cal foron os tres premiados que decidiu o Concello. O técnico de turismo, o párroco e que foi outra persoa. Sí, bueno, claro. E tamén se veu quen foi o primeiro pregoeiro da festa de Pascua. Vamos, es que non tiene nada. Un moi bo, a verdade. Efectivamente, eso Que foi... chegou a Praza de Matías a reventar. Un pouco así. A primeira vez. Que efectivamente, sí, bueno, é igual. Efectivamente, modificar a realidade é algo que leva facendo durante 3 anos. Se o chega a facer outro partido, o que estaríamos escoitando. Se chega a facer outro partido non enchería nin a metade da praza, señor Rodríguez Conde. Modificar a realidade é algo que leva facendo durante 3 anos para justificar que quere facer o que lle dá a gana sin ter que dar explicacións nin demais. Con respecto aos cartos que se gastan, efectivamente as facturas son públicas, se publican nas xuntas de goberno local, na página web do Concello, algunhas das veces con retraso, pero efectivamente se publican e son públicas, pero tamén é certo que o portal de transparencia é algo moito máis claro, máis rápido e máis eficiente, porque a xente, para sacar contas do que se gasta en publicidade, ten que esperar a que se publiquen todas as xuntas de goberno local de todo o ano para ir desgranando factura por factura, porque ni siquiera están todas xuntas, os conceptos a veces son
que levan a equívoco, que non sabes exactamente se iso é por unha publicidade dunha festa determinada ou se é unha publicidade anual, semestral ou trimestral, porque os conceptos non están ben claros, non se asustan realmente. Entonces, non entendo si tan ben o fan, si tan pouco teñen que esconder, que problema hai en que a página web do Concello teña un apartado no portal de transparencia que diga gasto do Concello de Padrón en comunicación, en redes sociais ou en que sei. Pois non hai ningún problema, o que pasa é que iso é unha tarefa da Onde oposición. está? Fiscalizar é unha tarefa da oposición. Entón, mire, que é fascinante, porque me dice, vostede non se fía das facturas, do concepto, non sei que, se fía do que o Concello poña no portal de transparencia. O sea, quer dizer, non hai máis Non teño garantía. que fiarme. Señora Rei, Que o que non lle digo é teño que que vostede, por non mirar as facturas, que son realmente o que lle pode dar o gasto, Mire, no, leva 3 no. anos, leva 3 anos, cada vez que se dirixe a min, lanza un insulto, ou lanza unha provocación, ou un medio insulto, ou roza, Dígame cal é o o insulto. insulto Dígame cal é o insulto. acaba, bueno, cada dos, mire, primeiro, para empezar, cada 2 por 3, a pesar de que vostede di cada 2 por 3 me chama a atención a min, de que interrumpo, porque non teño a palabra e non sei quanto, cada vez que quero falar, me interrumpe cada 2 por 3, efectivamente, para que perdamos o fío, desviemos o tema de conversación e demais. Logo está cada 2 por 3 dicindo, afirmando, primeiro, a intencionalidade que teño, porque usted me conoce, vamos, millor que miña nai que me pariu. Entón, vostede afirma cal é a intención miña de decir determinadas cousas. Despois, que se non fago o traballo. Despois, que se son un pouco lerda e non entendo. Que non teño capacidade lectora. Que non teño comprensión lectora. Que non teño... Mire, deixese xa de insultar. Deixese xa de ter esa actitud prepotente que leva 3 anos cabalgando nel, e acepte as críticas como algo crítico, como algo sano, que non é unha crítica en plan, usted é horroroso e vamos a ter que encerralo nun armario. Non. É unha crítica, é algo que lle estamos dicindo que é máis que evidente, non só o está vendo o Partido Popular e por eso fixo esta moción, sino que estamos vendo ao conxunto da ciudadanía que se utilizan os recursos públicos para autobombo de su persona e de su partido. E con respecto ás publicacións da foto que vostede di que eu te cortei, porque vostede xa sabe quen sacou a foto, e que eu, que, vamos, son unha experta digital, recorto para que vostede non salga, porque vostede xa sabe o que eu vou a pensar, a miña intención e cal é o meu rollo. Con todo, independentemente de que a foto sala usted, non sala un cabalo ou sala un can facendo o pino, están publicados nas redes sociais de Vega Rei, que é esta persona, e en todo caso nas do BNG. E os do BNG publicará o que considere o BNG que ten que cumplir, porque son as redes sociais do Bloque Nacionalista Galego. E se non, é a miña red persoal, Vega Rei. Vostede na súa red personal pode publicar o que queira, que aquí non temos nada que decirte. E estamos falando das redes sociais do Concello e dos gastos en publicidade e demais demanda de publicidade en radios, en prensa e en demais. Que non é que estemos dicindo que non haxa que facer publicidade, que non haxa que facer promocións, que non haxa que ir, que asistir e que decir. Non é eso. O que estamos dicindo é que o que non pode facer é o que está facendo cada vez máis, que é utilizar os recursos públicos no seu beneficio e no seu partido. Eso é o que lle estamos dicindo. Ahora, volo vostede a modificar a realidade e a decir o que considere, porque está claro que cando non lle interesa porque non é capaz de aceptar unha crítica, intenta desviar o tema e se non os demais que somos malos malísimos de la muerte, que non tenemos outra cosa que nos levantamos por la mañana haciendo el mal. Señora Rei, eu creo que Efectivamente, venga, dale. Eu creo que vive vostede nunha realidade paralela, creo que podemos revisar todos os plenos e non hai ningún só insulto a ningún membro
desta corporación pola miña parte. É dicir, quenes Revise, se Os que non enfrentan gravamos, o insulto continuo e desproporcionado Sí, sí. e que non pasou en ninguna outra legislatura son os concelleiros e concelleiras deste goberno. Sí, sí. Eso é certo. Por certo, que vostede nunca condenou. Por certo. A única persoa que non condenou eses insultos aos membros do goberno. En fin, señora Rei, non estamos facendo un uso partidista das redes sociais, comunicamos o mellor que sabemos de todo canto facemos. Que pasa? Que vimos de un pasado bastante escuro no que non se facía absolutamente nada. Entón, pois non están acostumados. E señor García Dios, debería manter unha posición un poquinho máis respetuosa, porque creo que neste pleno se está pasando un pouco. E, por tanto, Fai 2 plenos, botou usted non, botaches ti o pleno rindo. Señora, Ríndote de todos os veciños. señor Dos García cuantos- Dios, Ríndote. señor García Dios, Ríndote. De toda a corporación e máis de todos os vecinos. Señor García Fai 2 Dios. plenos. lle rogo que manteña a Logo, compostura. se me queres botar xa macho eu. Lle rogo que manteña a compostura e que manteña unha actitude de respeto Porque hasta neste pleno. non vos deixa falar porque vos poñedes vos lonxe. Señor García Dios, non ten a palabra e lle chamo a orde por primeira vez. Moi ben. Por favor. Votamos entón a moción. Señor García Dios, lle chamo a orde por segunda vez. Votamos a... Señor García Dios, por favor, manteña a compostura. Manteña a compostura. Está. E lle advirto que se lle chamo a orde por unha terceira vez terá que abandonar esta sesión plenaria. De acordo? Sometemos a aprobación esta moción do Partido Popular. Votos a favor, votos en contra, queda aprobada. Moi ben, punto 10º da orde do día, rogos e preguntas. Non temos ningún rogo presentado por escrito en tempo e forma. Non sei se teñen algún oral. Venga. Diante da Casa Reitoral de Iria están colocadas unhas cintas retiradas ou apartadas que impiden o paso pola situación ruinosa e perigosa na que se atopa esta casa. Entendemos a razón do corte do paso, pois a caída de cascallo supoñen un perigo para os viandantes. Mais tendo en conta a situación de perigosidade da mesma vía, onde non existe un paso seguro pola proximidade da estrada, a falta de pasos de peóns antes e despois do corte e a inexistencia de beirarrúas no outro lado da estrada nacional 550 polas propias escalinatas da Igrexa de Iria que chegan ata a propia estrada, rogamos insten ao propietario da casa a colocar de maneira inmediata de outros métodos que impidan a caída de cascallos tales como lonas ou outros os que considere que non impidan o tránsito dos viandantes pola beirarrúa existente. Sí, en relación a esa cuestión, señora Reis, lle informo de que esa propiedade xa ten unha orde de execución e que está en plazo. Precisamente foron colocadas esas vallas polo propietario para poder executar o que se lle requería asegurar nesa orde de execución. Diante da Casa dos Capeláns pintaron recentemente de amarelo, eliminando as 3 plazas de aparcamento existentes a ese lado da beirarrúa. Tendo en conta a falta de zonas para que tanto a veciñanza como os propios usuarios que van á Casa dos Capeláns poidan estacionar, rogamos incorporen un sinal, repinten ou como consideren para indicar o excepto carga e descarga a residentes, aínda que sexa por un tempo limitado, pois ao non existir paso de peóns, beirarrúas, etc., como acabo de decir no rogo anterior, precisase dunha zona para poder utilizar o conxunto da veciñanza no seu día a día, como veñen facendo fai máis de 30 anos. En esas condicións fixeron este aparcadoiro cando arranxaron esa beirarrúa na década dos 90. Sí, en relación a esa cuestión, é certo que se pintou esa liña amarilla para dar servizo ao servizo que se está prestando na Casa dos Capeláns e están pendentes de instalar 2 sinais que só van a prohibir o estacionamento en horario que este funcionando ese servizo. O sea, luns, mércores e venres, creo que de 9:30 a 1:30. O resto do tempo será de estacionamento libre. En canto cheguen as sinais, pois se colocarán. Estamos a 28 de maio e seguimos sen data para negociar a proposta de ordenanza de lingua galega.
rogamos poñan tempo para tratar este tema e cumprir co acordado, aínda que sexa fora de plazo. Alguna outra cuestión? Rogo? A ver, pues, Partido Popular, ten algún rogo? Non. Pasamos entón ás preguntas. Tampouco hai ninguna presentada en tempo e forma. Non sei se o Benega ten algunha oral. Teño. Formúleas, por favor. Primeiro, con respecto aos decretos, hai un decreto de alcaldía de pagar a xefatura de tráfico por importe de 100 euros a un vehículo utilizado polos servizos de obras deste concello. Entón, cal é o motivo da multa e que día e a que hora foi posta? Pois non lle podo contestar agora mesmo, pero eu diría que foi ese radar fixo que hai en Pontecesures no transcurso de... A de euros, non? Creo que sí. Creo, pero en todo caso... Bueno, para O radar fixo fixe é de pola Pontecesures ITV. detecta si tes ou non a ITV. E foi a ITV. Estaba sen pasar a ITV do coche. E logo hai outro decreto que é decreto do alcalde de aprobación de gasto derivado da sentenza do procedimento total, con importe total de 1925,52. Cal é o motivo da denuncia? En base a que desestimaron a responsabilidade patrimonial que derivou esta sentenza? Quen asinou o informe polo que se decide desestimar a responsabilidade patrimonial e a canto ascendía a petición económica de responsabilidade? E a última pregunta, que é se non existe un seguro de responsabilidade civil do propio Concello para cubrir este tipo de gastos. Pois lle daremos trazado, tomamos nota desas preguntas e lle daremos trazado cando pagamos as consultas pertinentes. E teño unha última pregunta, que é, no pleno do mes pasado, trouxemos unha pregunta sobre a situación escandalosa de acoso a unha traballadora por parte de outro traballador do Concello e que levamos denunciando durante demasiado tempo. A reiterada situación de acoso de todo tipo que se haga sufrir e as accións de protección tomadas por este goberno que no campo de protexera veñen a supoñer situacións de fiscalización permanentes contra a víctima. É ela que ten que indicar onde está en todo momento, é ela que ten que pedir permiso para ir ao baño, etc. Denunciamos tamén no pleno pasado que mentres aparecen danos nos vehículos das persoas que, coa nosa denuncia neste pleno, exiximos justiza, podemos comprobar como o autor confeso do acoso segue en activo, mesmo saindo de Cañas en horario laboral e con vehículo do Concello. Pois xa sabemos a situación legal da primeira das denuncias. Xa non temos que falar de presunto, senón, como acabo de decir, autor confeso. Xa non poden esconderse máis baixo o amparo de presunción, polo que a pregunta é directa e clara. Unha vez que é clara e evidente a autoría dos feitos delictivos, incluso pola xustiza, que medidas vai tomar este goberno con esta situación e con este traballador en particular? Señora Rei, volvo a facer vostede un uso político deste caso que me parece absolutamente improcedente e non lle vou a dar unha resposta a esa pregunta porque está judicializado, non temos conta aquí neste Concello, non entrou a secretaria que me corrixa, non entrou ningún tipo de información relativa a ningún tipo de sentencia de nada. Entón, en fin, vostede se inventa aquí unha situación de que se alguén ten que pedir permiso por ir ao baño, é que iso é fantasía, señora Rei. É fantasía, señora Rei. Xa yo dixo no pleno pasado. Así que, por favor, deixe de utilizar un caso tan sensible para facer política con isto. Porque creo que non é o que se espera. Señor García de Oso, por favor, recorde que está nunha sesión plenaria. Pois, perfecto. Perfecto. Moi ben, pois espero que se recupere pronto. Entón, señora Rei, eu lle pregaría que deixase de utilizar do xeito en que está a facer este caso, vale? Porque cando haxa unha sentencia, ou haxa o que haxa, pois evidentemente continuará o expediente e se resolverá como sexa procedente. E é o que le vamos dicíndolle continuamente. E non vamos a estar falando de suposicións cando non temos constancia de que haxa ningún tipo de situación a ese Ustedes respecto. nunca teñen constancia de nada. Non temos constancia porque o xulgado non dou conta a este Concello absolutamente de nada. Correcto.
De acordo? Entón, Correcto. non temos constancia porque non temos que tela e porque non chegou nada. Entón, que queda? Correcto, pois eu se lle digo, hai sentencia. Autor confeso, hai sentencia. Entón, Moi ben. Pero Vostede como di lle vou que- contestar? vostede di Vostede que- pensa que este Concello lle vai a contestar a algo porque vostede diga que é así. Non, este Concello, cando teña coñecemento oficial de algo, tomará as medidas que se consideren oportunas. De acordo? este Concello Ten algunha pregunta máis? Señora Rey, ten algunha pregunta máis? Señora Rey, ten algunha pregunta máis? proceso de acoso Non ten a que está palabra. sufrindo Señora Rey, non ten a palabra. Esta O persoa Partido Popular. e vostedes Partido siguen Popular, ten algunha pregunta? sin tomar partido. Señora Rey, ten unha chamada a orden. Bueno, pois, Partido Popular, adiante. Vale, nada, son preguntas que nos trasladan os veciños, repito, son preguntas que nos trasladan os veciños. Con respecto á cantidad de cortiñas que puxemos no anterior pleno, creo que estaban facendo algún tipo de obra xa, non? Nos trasladan a un veciño de ali que estaban facendo algo xa. Sí, Sí, non oigo. é unha cometida, aquí ponemos un montón, porque é verdade, é unha cometida de unha casa que está atascada e se está reparando. Se está reparando, non? Sí, xa levamos ali toda a semana. Sí, tiña unha instrucción bastante... Bueno, teño fotos aquí, despois así, non sei que. Tiña unha instrucción... Xa se había traído a semana pasada, ou un pleno anterior. No, habías traído unha foto de como desbordaba un alcance. Sí, como se desbordaba, sí. Ninguna foto da instrucción. Da actuación, de todo o material que está saindo aí, é un gran tapón Sí, composto... tapón, por iso salía por fora. Eso, pero está Se apostado traballando, porque levan ali toda a semana. hasta donde conseguían os operarios chegar, sacaron todo o material que había, pero ainda hai máis, non? Entón, siguen traballando aí nesa... Hubo que ampliar a cata, de feito, pero siguen traballando aí na solución a ese problema. E outra, tamén nos preguntamos de Queiruga, había unha masa, un terreno público frente á escola, e se cortaron eucaliptos ali, polo que nos din. Un trámite, supoño que habría un expediente de corte e todo eso, non? Sí, claro. Nos pode informar un pouco de... Sí, hubo un trámite, esos eucaliptos, como ben sabes, estaban dentro da faixa de xestión, Sí. que había que cortarlos, eran moi perigosos, na escola de Queiruga, estaban moi cerca, podían caer. Entón, aproveitamos que un madeireiro que estaba por ali nos dera un precio que era aceptable, dentro de pedimos máis opcións a outros madeireiros, e se iniciou un expediente onde pagou o madeireiro e cortou a madeira, desbrozou, triturou e deixou aquelo bastante ben, á espera de poder plantar cos mesmos nenos unha castaños ou outras especies que se poidan permitir na faixa de xestión. Perfecto. Así se responde. Era o que querían escutar os vecinos, saber o que pasaba. Sí que este goberno é un goberno competente, señor Rodríguez Conde. Sabemos ben, por Ten favor. algunha outra Quería pregunta? dicir que de verdad, o concelleiro se tivo que marchar porque lle chamaron que algo pasou na casa e tuvo que marchar. Non me cabe ninguna dúbida, señor Rodríguez Conde. Alguna cuestión máis? Ben, pois, non habendo ninguna outra cuestión, Preguntas por contestar do plano anterior. pois agora mesmo non as teño aquí, non recordo cales Pois, pode ser. o que ingresa ao Concello do Parque Singular de Meda. O que ingresa ao A Concello... Agora, anualidade que sí. No, A última anualidade do- vale. As últimas anualidades. Fixémolas sempre. vale. Nos podes responder por escrito, nos vale igual, Ese tipo de cousas, se podes responder por escrito, creo que é mellor. Vale, pois o deixo aquí. Lle damos entón trasladado por escrito da última anualidade que estuvo en funcionamento. Está no último Pois, pleno. está no último pleno, a pregunta está no último pleno. Sí, As dúas últimas anualidades son. Vale. Moi ben, pois as dúas últimas anualidades. Sí, sí. está no pleno. Non vamos a falar por escrito. Vale. Non habendo máis cuestións incluídas na orde do día, levanta esa sesión. No,